Moi ben, Carmen está aprendendo a tocar o acordeón. Entonces, este é un poquinho grande para ele, vale? Hai diferentes tamaños e vai polo número de baixos, que son estes botonciños que temos por aquí. Sí? Que baixo? Chámanse baixos, porque son baixos. A ver, si sabes explicar. Porque son... Non, chámanse baixos. Porque son muchos. Ah, porque las agarran... Ah, para lo que hacen... A ver, escoitade, a ver se sabedes por que se chaman baixos. Para que suene más bajo. A ver, sabe ben? Porque suena más bajo. Porque sona grave, Eso verdad? lo dije. Porque si toca a man dereita... Que sona? Máis agudo, verdad? Entonces, o acordeón está composto destes botonciños que temos por aquí, que se chaman baixos, vale? Que son como se foran, pois imitan a un contrabaixo. O contrabaixo sabemos o que é, verdad? Non sabemos o que é o contrabaixo? Sí. Ah, Para sí que xa mí preocupado nos explicou, verdad? Pero... Contrabaixo, como se Es fora. como un violín. Eso, pero moi grande, verdad? Que se toca de pé, non? Grandísimo, claro. Más grande que yo. Eso es. Moi grande. Para nós é moi grande. E temos despois na man dereita temos a melodía, non? Que é como se fora, pois, imaginados, pois, unha flauta, un clarinete, ou clarinades, vale? Hai diferentes tipos de acordeón.